Busca en internet unha imaxe que sexa representativa do Entroido. Podes utilizar bancos de imaxes libres, pero neste videotutorial buscaremos a imaxe na Galipedia. Trátase da Wikipedia en lingua galega. Na páxina dedicada ao Entroido xa hai imaxes que podes utilizar. Revisa as ligazóns porque levan a outras páxinas e categorías en Wikimedia Commons con multitude de imaxes sobre o Entroido. Escolla a fotografía que encaixe mellor no deseño do teu cartel. Preme na imaxe e a copias ou agardas no teu equipo. Pega ou abra a fotografía en GIMP, que é a aplicación informática que utilizarás para modificar a imaxe. Comproba as dimensións da imaxe e recorta unha parte se o necesitas. O seguinte paso é crear copias da fotografía en diferentes capas para aplicar os efectos. Pon nome ás capas para non confundirte ao modificar e gardar as imaxes. No menú superior escolla a opción Cores, logo Compoñentes e despois Mesturador de canles. Con Mesturador de canles de GIMP é posible crear modificacións dunha fotografía ou dun debuxo. Esta ferramenta permite cambiar a intensidade das cores primarias vermello, verde e azul en cada canle de cor da imaxe. Co axuste destas canles de diferentes maneiras pódense crear sorprendentes efectos sobre as cores orixinais. Modifica os valores das cores e observa os efectos. Selecciona a capa e aplica o efecto segundo o teu gusto. Oculta as capas e deixa só visible a que queiras modificar. O seguinte paso é gardar as capas unha a unha por separado. Para gardar cada imaxe por separado tes que deixar visible só a imaxe que queres gardar. Na opción Ficheiro do menú superior escolle Exportar e escribe o nome para a imaxe. Así tes que facer con todas as capas, ir facendo visible só a que vas exportar. Non esquezas gardar o proxecto para telo disponible se necesitas facer cambios.